Boas noites. En primeiro lugar, teño que dicir que eu son un novato nestas lides, porque é a primeira vez que veño a Illa de San Simón a celebrar os Xerais. Entón eu vou falar ben, pero non por compromiso, sino porque estou pasando moi ben. As compañía agradable, os premios, pois, dentro do que eu coñezo, creo que foron interesantes. Como prefiro falar do que lemos, porque ao final os escritores tamén somos, ante todo, lectores, eu vou falar do premio, non digo grande, senón do premio dos maiores. Vou falar entón de Xavier Queipo. Para min foi unha inmensa alegría, porque cando ia escoitando o que ia dicindo o representante do xurado sobre as viaxes, a aventura, a fascinación por outras culturas, pois pareceume que aí estaba un narrador puro, non? E os que somos lectores de vellos de Xavier, pois consideramos que xa era hora, non? De que este tipo de literatura e un narrador como Queipo tivera este recoñecemento. Así que estou moi contento de celebrarlo con vos, cos amigos aquí na illa, e moi contento de que tamén se reclamara que o galego estea presente en todos os ámbitos da vida. Eu coido que Manolo Bragado dixo ben hoxe, non? No sentido de que necesitamos que os que están arredor da cultura crean nela. Eu creo que eso é fundamental, que todo mundo teña fé en que temos grandes escritores, grandes escritoras, e que hai que apoiálos porque tamén eso redunda na economía e no prestixo do país. E nada máis. E despois un poquillo de sentido de humor, que tamén se agradece, non? E despois cada un que escriba o mellor que saiba ou poida. E chega, non? Pago finca pen este inverno tan longo. Non quero esquecer o teu respirar morno. Soño comencer noite xa teño abondo. Cargo meu pincel, busco acordo teu.